A Concelleira de Educación de Pontevedra recibiu esta mañá no Concello os 16 alumnos de intercambio dun centro educativo de Catania, a segunda cidade máis grande de Sicilia. Unha iniciativa que se leva a cabo dentro do Colexio Froebel de Pontevedra e o fin da mesma é lingüístico e cultural. E o fin, sobre todo, de lingüístico e tamén a nivel cultural e de alguna maneira para que xa os nosos rapaces aprendan a integrarse nun mundo máis no global, vayan sendo máis autónomos e se sintan cómodos en calquer outro lugar. Este intercambio, que levan realizando 19 anos, ten lugar en marzo para os alumnos de sexto de primaria italianos e coa ponte do 17 de maio para os alumnos de Pontevedra, que irán a Sicilia. O que máis lle gusta a estes estudantes de Italia é o modelo de cidade que hai na Boa Vila. Bueno, os nenos italianos que veñen aquí sempre lles chama moitísimo a atención como está de limpia a cidade, sempre din tutto pulita e tanto as profesoras tamén, e as plazas para eles son tremendamente importantes porque poden xogar fora con tranquilidade cos compañeiros e sempre están falando nas familias, nos din de ir a Santa pola tarde, Santa e Santa María, a plaza cerquiña do cole, non? Entón, para eles xogar fora coa tranquilidade de poder xogar e non ter que estar tan pendientes como hai ali tanto coche, tanto ruido, é unha das cousas que máis lles gusta. E como non, tamén a gastronomía. Sempre falan a tortilla, os churros, que curiosamente ali non hai churros, e xa van pasando dunha xeración a outra que van a tomar o chocolate con churros aquí, a paella, tamén o arroz con marisco, o pulpo. Estes estudantes de Catania teñen o español como segunda lingua e os estudantes que irán a esta cidade italiana tamén imparten no seu centro de Pontevedra clases neste idioma.